Ben, vamos comezar entón con esta segunda parte da mañá. Xa nos queda pouco para acabar a xornada, que está sendo, bueno, superintensiva, pero superinteresante. Entonces estamos aquí aproveitando hasta o último momento, non? Quero presentarvos agora... Escoitase, verdade? Sí, vale. Quero vos presentar ao Xío Novo Rei, doutorando en Ciencias Sociais e do Comportamento na Facultade de Socioloxía da Universidade da Coruña, director da Fundación Uxío Novo Neira, xestor de proxectos de internacionalización, especialmente vinculados ao financiamento europeo e a UNESCO. Vale, e para non ser un exemplo, xa temos colaborado en algunha outra ocasión ou contado coa experiencia de Uxío e da Fundación Novo Neira, porque son especialistas en xestionar fondos europeos, que a nos parece super interesante para poder aproveitarnos tamén deses recursos, non? Ademais, agora mesmo é o presidente de a CANFE, a Asociación de Casas Museo de Autores, Escritores e Escritoras de España, que ademais están tamén dentro de CESAVIZ, co cal é un placer tamén contar con el aquí hoxe. Gracias. O placer é meu. Moitas grazas. Escoita, se me ven? Sí. Moi ben. Puxenlle, para min un placer estar en Lugo, eu nacín aquí. O primeiro, darlle as gracias a Bahamad Galicia, a FESAVID e a Fundación Olga Gallego, especialmente a Olimpia, que é a miña fada madriña, que me trae xunto aos arquivistas, xunto ás bibliotecarias e os bibliotecarios, porque a verdade é un dos congresos máis interesantes aos que asistín niste ano como mínimo. Veño a falar do arquivo, inda que xa sabedes que dentro das fundacións de patrimonio cultural, especialmente dentro das de legado creativo, os arquivos, que, sobre todo para os de legado literario, é unha ferramenta estratégica xunto ás bibliotecas, cando as hai, xunto ás casas das escritoras e escritores, cando as hai, forman as ferramentas básicas e tradicionais do noso acervo. Teño aquí... Falando do Arquivo Novo Neira, veredes que, bueno, o primeiro, non sei onde está Brais. Onde estás, Brais, ali? Viches que puxen gustoume moito a túa expresión. Entonces, o primeiro quixen facer unha homenaxe a Lugo para que vexades no noso arquivo e no noso museo. Temos todas estas cousas relacionadas con Lugo. Está a aldea de Pacios, do señorío de Pacios, que era o señorío medieval da miña terra, e son das montañas de Lugo. A Fundación Novo Neira está localizada nas montañas do Courel, que son así unhas montañas moi simbólicas e moi literarias, un xeoparque, reserva da biosfera UNESCO, que está aquí a 100 kilómetros, aislado entre os camiños francés e de inverno, ali onde só queda alguén para aguantar dos nomes. Somos unha fundación relativamente nova en comparanza con outras. O noso proceso de constitución comeza cando 10 anos xustos, que tamén lle pasou a Ángel Fole, o grande escritor desta terra, desta cidade, 10 anos xustos despois da morte de meu pai, da que este ano se cumple 25 anos, comezamos fomentados polos amigos, os compañeiros de xeración literaria e demócratas, antifascistas, que hai que dicilo sempre, a fundar unha ferramenta que nos pudera manter o legado vivo, intacto e o servicio das seguintes xeracións, pero na nosa terra, porque meu pai decía, cando enfermou, que ese podía ser que deixaran un pequeno cuarto ou corte da súa casa, coa súa biblioteca, co seu arquivo pequeno, e coa súa colección de arte, que era o que máis valor tiña, pero o servicio do povo, pero na súa terra, que non moveran as cidades soamente de visita. Foi constituída a finais do 2009, é unha fundación de interese estatal, baixo o protectorado do Ministerio de Cultura, dende 2012, e temos non sei se é un carácter, non sei se é unha virtude, ou non sei se é unha esclavitude, pero sí que é verdade que somos unha fundación que só ten un patrono administrativo que nos financia este ano, son 30.000 euros ao ano, pero normalmente somos capaces de multiplicar, de devolver á sociedade un mínimo ou un medio de 2,96 € por cada euro que se invierte en nós. O ano pasado foron 9,64 €. Temos moitos premios, os premios son bonitos sempre a un, sobre todo cando traballa como traballades vos na cultura viva, no patrimonio cultural, sempre
É bon que lle recoñezan os méritos, sobre todo chegados á cultura de idade. Nos con 15 anos temos moitos premios, somos 7 veces boa práctica europea, podemos manter esa casa museo, que é a única biblioteca en 50 kilómetros, que é o único arquivo en 50 kilómetros, porque o Concello de Folgoso de Courel non ten arquivo municipal. E non só está dedicada a meu pai, senón que está dedicada a moita xente. O noso arquivo literario con Urbas, familias Novoneira Rei e Neira Roca. Eu quero dedicarlle toda esta presentación a miña tía Aurora Roca Pardo, que está aquí abaixo e que foi un elemento fundamental para o desenvolvemento do arquivo. O noso arquivo non é un arquivo de meu pai, é un arquivo de xeracións e xeracións de montañeses courelaos, dende adiantados do Reino de Galicia, señores de sogo e cuchillo, arquivos eclesiásticos dos cregos da reitoral de Parada, porque a casa que víades antes, en tempos foi unha reitoral, secularizámonos hai moito tempo, gracias a Dios. Deputados liberais, isabelinos, asesinados a saídas de mítines por carlistas, recaudadores do 900, gandeiros, criadores de bois e cabalos, que do que máis orgullosos estamos, gobernos republicanos, con Zulo incluído. É un arquivo de legado literario, plástico e transmedia, sonoro e audiovisual de Uxío, xunto dos seus dous poetas irmãos, María Mariño e Carlos Soroza, e os seus compañeros de xeracións e seguintes, ata chegar a Brais Lamela, que temos ao fondo, que xa temos a súa novela na biblioteca. É moi importante tamén que temos un que vos interesará especialmente, temos o chamado Arquivo Audiovisual das Mulleres do Courel, porque nos arquivos históricos durante os séculos pasados temos unha gran presencia de historia feita por homes. Decía meu pai que a historia con H fana só os vencedores e non é nada interesante. Entonces nós fomos entrevistando a todas as mulleres xa de unha idade alta en formato audiovisual, como nos están a gravar agora, máis entrevistadas por mulleres novas, fillas de migrantes, familiares súas, donde ata a grabadora de cámara, a operadora de cámara, tamén era unha muller para crear un ambiente, e agora temos un gran acervo audiovisual que está vos a dispor na nosa casa. É un arquivo supralocal, montañés, porque o Courel, en verdad, con Urba, o Courel casi vai de Monfort a Tui, se me deixan a min. Pero como non hai un municipal, dicen que onde só queda alguén para aguantar dos nomes. Como somos unha fundación poética, explico bola así, dice, onde só queda alguén para aguantar dos nomes, poño eu a ampla fronda, a redroma dun castiñeiro e sentada a súa sombra xunta a longa estirpe do último labrego, non como as estirpes dos reis ciscadas en múltiples pazos e alcázares, en países diversos, senón as estirpes campesiñas, xeracións sentadas á porta das súas casas pechadas na escalera de pedra ou nas arraigañas afora dun arbre como esta. Estirpes da gleba, amosados mortos que nin oxa xa o sol de xullo cando se erguían pre gadañar corballo. Gadañarei outro ano, gadañarei en homenaxe non porque a erva volva tenra igual e gadañar os prados gañados a Bouza, gadañarei como nas grandes rogadas de Brao, tras los gadañeiros sucesivos, lambendo con bríos calcaños didiante, ire vir, a gadaña canta a ritmo binario sobre un fondo de roxe ou río continuo. Como ves, Aurora, dentro do arquivo fotográfico da Fundación, que ten máis de 30.000 ítems, estás ti, que ademais te puxen esta foto toda guapa porque sempre estiveches moi orgullosa das túas pernas, xunto ao pintor Raimundo Patiño, que o pintor Raimundo Patiño, que é un home, por exemplo, moi pouco fotografiado, nós temos máis de 100 ítems dentro do arquivo da Fundación, pero un home moi pouco fotografiado, e aquí está en viso, con esa mirada que tiña, xunto con Aurora, que o estaba a pasar ben. Aurora, Neira, miña mai, Elba Rei, que é a rapaza que vedes documentando fotográficamente na horta de Parada, e Elena Carmen Latorre, compañeira de Carlos Soroza por 10 anos, cando viviron na nosa casa do Courel, son as 3 mulleres base que nos legaron, mediante a súa custodia, o arquivo, a Fundación para poder traballar a partir del.
foi unha custodia monoparental e interamical, porque xa o custodiaron despois de ser viudas. Iniciáronse os traballos dende 2013. Dende 2013, a Aurora, como vos ben o sabedes, os arquivos históricos, os documentos históricos, o patrimonio documental, para ser susceptible de elexibilidade dentro das axudas do Ministerio da Xunta de Galicia, ten que ter 50 anos. Entonces, meu pai solo morrera 25 anos antes, hoxe, imagináivos cando comezamos coa Fundación. Que fixemos? Nós non queríamos facer un arquivo solo de meu pai, queríamos facer un arquivo de todas esas xeracións de montañeses que vos dixemos antes. Entón, comezamos por digitalizar o arquivo da Casa de Pacios que tiña Aurora na súa casa, que era un arquivo da Fidalguía, era un arquivo de Labregos, era un arquivo que cruzaba toda a historia do Courel. Temos que dar as grazas ao Ministerio de Cultura e á Xunta de Galicia por determinados pequenos financiamentos isolados que permitiron que por Casa da Aurora, pola nosa casa, pasaran xa 5 arquivistas diferentes, mozos nos seus primeiros estadios de formación, que foron os que forneceron a primeira parte do arquivo. Pensade que non temos máis do 15% dos nosos ítems catalogados e digitalizados ainda a día de hoxe. Non hai financiamento europeo, a competencia de custodia do patrimonio é estatal e delegada europea. Ese é o noso arquivo. Volo ensino antes e agora. Co fondo, por detrás. Pensai que nunha aldea como Parada, con 7 manantiais do río Lor, todo moi húmedo, nas casas de pedra antigas, entonces tivemos que recuperar a paneira. Si visitades o Courel, se visitades a montaña luguesa, veredes que non hai hórreos. Os hórreos son paneiras, corredores sobrelevados, feitos de tablilla para conservar os alimentos, para que nin suban os ratos, están no aire, para conservar unha humidade digna en comparación co resto da casa e que non se pudra o grao de centeno, normalmente, de pan negro. Despois de moito tempo, xuntamos o diñeiro para que esta paneira pudera ser rehabilitada con tablóns dun lado a outro, dos que despois falarei, polo arquitecto Xosé Allegue do Consorcio de Santiago. Somos unha fundación literaria, somos unha fundación de patrimonio literario, guardamos toda a produción, todos os textos, manuscritos, mecanoscritos, cartas, bibliografía. Nos gustan os escritores e escritoras que son coherentes bibliográficamente. Se non eres coherente bibliográficamente, pouco interés tes. Aí tedes a María Mariño, a poeta do Courel, que tamén foi Letras Galegas no ano 2006, e a Carlos Soroza, o gran poeta nocturno do Café Gijón, como retratou Francisco Umbral en La noche que llegué al Café Gijón. Como vou de tempo? Vou ben? Sí, moi ben. Tes 15 minutos. O patrimonio histórico da nosa casa, como vos decía, conurban 4 familias e todos os que viviron con eles: a familia Novoneira, a familia Novoneira Rei, a familia Neira Roca e a familia Rei Martínez. Esa señora que vedes alí é a miña avoa Manuela Bello, a mai de meu pai, que recibiu esta casa antiga reitoral en dote cando casou co fillo dos ganadeiros potentes das terras do Val de Parada, no Courel. Decían que ela era a primeira en entrar no Prado e a última en sair. O patrimonio artístico do que vos falaba antes, vos teño unha pregunta. Temos máis de 300 obras de arte, temos unha colección de cartelería que conurba as últimas 5 décadas do século XX da cultura de Galicia, temos os grabados de meu pai que nunca saíron da súa casa, e temos os caligramas. Un caligrama é un manuscrito ou é unha obra de arte plástica? Arquivistas. O arquivo administrativo, o que devengou da familia e da entidade durante o tempo que leva a Fundación aberta. Ensínovos un cartel da intervención trenza que fixo Nieves Neira Roca, a filla da Aurora, xunto con outras dúas bailarinas daqui de Lugo, da Asociación Cultural Tres Monos, que por primeira vez foi o primeiro acto cultural que se fixo no barrio de Castelo, en Becerreá, de onde é Aurora, hai 3 anos. O primeiro acto cultural da historia. Cultural así pensado.
non só ese patrimonio inmaterial ten moito. Para que valen os arquivos nas fundacións literarias? Os arquivos nos dotan de contidos renovados, nos dotan de publicacións, de traducións, nos dotan de merchandising e de moda. Pensai que no ano 1957, cando meu pai escribiu unha das súas elexías que decía: din os soños e os paxaros, a morte non é certo. Ainda non sabía que se iba a convertir nun caligrama, porque se aprendeu co contacto cos bindis da escritura automática de Jason Pollock despois nos anos 70 na súa etapa do Café Gijón de Madrid, pero que non sabía é que despois ese caligrama se iba a convertir nunha camiseta de Zara e venderíase en todo o mundo. E ademais, como os galegos somos unha gran diáspora mundial, foi un éxito de ventas e superou a mesma colección feita por Pablo Picasso, por exemplo. Nós en eso sí que aprendimos, sobre todo os arquivistas que traballan no nivel europeo, a estrategia de Europeana. Seguimos o espírito do obxectivo de Europeana que dice que temos que conseguir os contidos axeitados para o usuario no momento preciso. Antes de decir eso, vamos a mirar como se conta o arquivo. Tuvimos a sorte, dentro de todo este tipo de arquivistas accidentais, de ter un que o filósofo Emilio Araúxo, que durante os últimos 15 anos de vida de meu pai estivo apuntando todo o que lle decía en conversas, en chamadas telefónicas. Entón, os eidos, a obra senlleira de meu pai, que é unha obra maestra para os labregos do meu pobo, da miña terra de Galicia, é un libro sobre camiños. Mira, e comeza así. A ver se... Comeza así. A ver... Meu pai xa o avisaba, decía: as verbas deste libro son verdade nas terras soutas e soias do Courel. Nelas, para non mancar as cousas, só yo as nombro ou deixo asir dun movimento seu acostumado e natural. Courel, dos tesos cumes que ollan de lonxe, e aquí síntese ben o pouco que un home. Nomes: Indiro Piapáxaro e a boca do faro, deitarme na campa da lucenza nun claro, e indira de Besa da Rogueira e Adonís, o rebolo, a pinza e o chao dos carrís, e indiro a Lousada e a Pacios do Señor, pola miña boa, a Santalla, a Veiga de Forcas e a Fonlor, e indiro Cebreiro, pasar por Liñares, a Rubiro Iribio, a Cervantes e a Ancares, e indira Cido, e a Castro de Brío, baixar e andar polo Urela do Río, e indiro Céramo, cruzar o faro e entón de brocar para baixo, Carauencia e León, e indira Vales, e a Pena de Irexa, e a un eido solo, onde ninguén me vexa. Despois dos nomes, os camiños, cumes mouros das aigas, montes do Soliao, gas serras, terras solas, o sol, e as nebras, o sol, baixa de cara como un pai, a frol da braña, pola lomba, polas vagoadas e os cousos da Seara, pola serra do Rebolo e o carreiro do Sono, vai o José de Parada, meu avó, Caraviana do Bolo e Valdiorras, rubindo e baixando costas, nun soño, didas e voltas diante, e tras dil a Serra Longa, Serra Aberta inmensa antiga herencia. Vai polo monte o camiño, outeando como un louco, polos caborcos do Val e as poxas do Taramouco. Cruza solo a serra toda, sen levar outra compaña que a gran presencia do ceo, sobre o silencio da braña. Eu non sei por onde que vai, mentre lo quedo mirando, soi o sein que ilí se compre o soño que estou soñando. Bueno, esos son os eidos, pero debaixo dese iceberg de memoria, solo os nomes, os topónimos galegos son un patrimonio tan catedralicio como todas as nosas catedrales, abadías e a beira das Derrías. Memoria, decíalle meu pai a Emilio Araúxo, decía: se hai algo sagrado é a memoria profunda do teu povo. Só iso é sagrado, é configurador, algo que configura o teu ser, é a memoria última realmente. E o ser a memoria última é habitualmente común, ten algo de común, de fondo común. Non se sabe o que o provoca, o mellor a extremosidade dun humillado nun momento, pero unha conciencia que latexa fondo en todo,
e que en todos está bastante solapada. O que pasa é que non se confesan a si mesmos, non transitan o seu fondo común ou dan o seu fondo común por sabido. O feito de que non o fagan presente na súa conversa non quere decir que non subxaza daí a tremenda forza do noso nacionalismo. Ese é o misterio dos eidos que te pon en contacto con a memoria profunda. Eu son un cauce da memoria profunda. Moitas veces, ademais de comer cousas, comemos memoria. O que estou percibindo últimamente é como veñen os diferentes niveis de memoria desde os niveis máis profundos acumulados xa nos nomes os niveis máis recentes, é dicir, como veñen todas as sedimentacións da memoria, como veñen e se apoderan do canto, son un canle da memoria profunda, comprendes? Un val de canle de memoria profunda. Hai zonas da memoria que en certas culturas non son visitadas, porque teñen que ver co obvio, zonas protexidas polo obvio, a xente non as tocou. Son zonas brutas no senso de non tocadas, bloques de memoria, case cruz, zonas marxinadas na propia cultura. Estes bloques de memoria non están luídos, pero non por eso son mellores nin peores. Polos longos períodos de soedad no campo, as cousas que che ocorreron están moi ben situadas na memoria. A agonía do mundo rural. Se hoxe vas tentar feridas, a agonía do mundo rural aínda segue sendo a ferida máis quente de Galicia, a ferida máis grande. E ninguén fala deso, é o silencio máis doroso. Estamos deixando perder unha memoria. Aldea. Nos anos 60 e 70 pasaba por diante das portas das casas pechadas no Courel como nos ruíros agónicos do Val da Limia, como nos camiños agónicos do Val da Limia. Nos anos 60 no Courel quedara despoboado o centro da aldea, a zona dos emigrantes no centro da aldea, só estaban habitados os extremos, e eu imaginaba, sentadas nas escaleras de casa, a todas as xeracións de cada unha delas, todas as xeracións sentadas nas escaleiras. A xente aceptou a agonía do rural, e o goberno aceptou a agonía do rural dicindo que era irreversible. Acéptana cunha tranquilidade pavorosa, sen saber que se vai o sentido fundamental do noso povo. Eli estaba a reserva última da lingua. Antepasados. Toda a natureza é sagrada, incluso desde un punto de vista humano, porque un lazo común. Nós e os nosos antepasados presenciamos, estamos unidos pola mesma cousa, presenciamos a mesma cousa, e iso dalle o carácter de sagrado que ten. Porque a palabra sagrado, xa sabes, que está moi dirixida aos mortos e aos lugares onde os mortos están, pero é sagrada por canto nos estamos participando dos antepasados a través dela, que estivo igualmente presente con leves variantes. É un lazo de unión permanente. Bestiario. O lobo, por suposto, é un dos máis emblemáticos e despois moitos paxaros, o moucho, a curuxa turulando, dicimos no Courel. Algúns tamén din a turuxar, porque a turula. No Courel a palabra boi vale pro boi castrado, pero tamén un touro é o boi burdión, e o boi marón. O boi marón non existe a palabra touro, touro é o macho da porca. E, curiosamente, ben, hai unha serie de animais, aparece o gallo, incluso aparecen a veces mesturados, pensando que son paxaros distintos, e é o mesmo paxaro. Aparece o gallo, e non sei se é o gallo ou que é mesmo tempo piquelo. O gallo que é o arrendajo, en castelán. Créome que o mesmo piquelo, o peto real, o cernícalo, que en galego é o que peneira, o peneiriño, é o cernícalo en castelán. Cernir, tamén é o mesmo, porque queda suspendido no aire. Aparece o cotolobío, pero ese animal eu non o collín do Courel, non me inllo a un rapaciño que fixe o servicio militar conmigo e que era de Lemos. Cotolobíos, asombroume, porque era tan bonito, soaba tan ben. No Courel non oín cotovía, nin oín pronunciar a cotovía. Incluso aquel rapaz tamén, en vez de merlos, que no Courel tamén case non se pronuncia a palabra merlos, chamalle cochordas, ou uriol, e a oropéndola en castelán. Para min, é un páxaro íntimo, abundan no Courel e se fan visibles cando aparecen as cereixas. Boi burdión, o boi burdión que desapareceu da serra coas cousas estas do cambio de raza, de melloramento de razas vacunas, era un boi dun peito poderosísimo,
e por atrás estreitiño, como un can. Era para peitar as costas, as grandes costas da montaña. Era o único que cantaba, que tiña un canto sexual, o canto de chamada sexual. Era un canto, pois, moi, acababa en puntos, un clamor terrible de roncón, e de vez en cando subía. Tiña un canto impresionante, o ronquido do canto é o que está por detrás do meu poema Boi Burdión de corno bronco a liñón. Nótase que hai un clamor xordo, debaixo, boi marón, de corno broco a liñón. A liñón quere decir que embiste, boi marón, aquí a forma romana, marón, que era apelido en Roma, non sei que ten, Nerón, Marón, Publio, e marón, que quere decirse encastrar. Bobo foco, é o ijar, é ese valiro que teñen despois da masa e do gado, ese triángulo, boi marón, de bobo foco, ou teón, era depurador, quero dicir, depuraba a busca de femia e marchábase, por exemplo. Poeta, pero poeta está embebecido a ser a voz dos que non teñen voz. E no fondo, son xente da pé. No fondo, todo ser humano é portador da voz e todo ser humano pode ser poeta. Aí está a poesía popular, que esta nos celebramos, ademais. Non o fixeron poetas coñecidos, pero é tan intensa como dos poetas máis intensos. O que pasa é que agora só nos quedan restos da canción popular, pero os povos cantaban e facían a súa propia canción popular. Agora temos a poesía popular rematada, pero todo home, todo ser humano é poeta. Está creando idioma. Todos nós estamos creando idioma e todos nós o estamos modificando. E na lingua queda esa presión persoal de cada un. Só na lingua que facemos entre todos e modificamos, e é na que quedamos. Tempo. O tempo longo, o mofo, musgo, para os que non seades das montañas, o mofo que fía no pouso do tempo longo. Cando falo do tempo, neste sentido, é o tempo ese que queda como resto, como pouso. Cando queda, digo mofo, que fía o pouso do tempo longo. Queda como testimonio permanente. Terra. O que eu fago máis que poesía de paisaxe é poesía da terra, inda que tamén pode ter en momentos poesía de paisaxe. Os que conviven coa terra non lle chaman paisaxe nunca. Na cultura occidental cobrouse unha distancia grande con respecto á terra, insensibilidade. Consideraron a terra como posibilidade de explotación. Non hai nada para que non estea prevista a súa explotación. Non hai nada para que non estea prevista a súa explotación. O patolóxico é non ofrecerse á terra, non quedar fixado por ela. O vir de Lugo, estaría estudando en Lugo, subía eu polo monte en fronte da miña casa, pola pinza, e vi a banda detrás da lomba, e o ver aquilo foi unha iluminación, case unha levitación. Recordo unha emoción que non volvín sentir nunca. Vislumbrei un paraíso, produciume a iluminación da paisaxe. A mí mesmo me sobrecolleu, era de moi novo. Produciu unha fascinación case de levitación, era a terra golpeándome, había unha propensión tremenda á terra. Para rematar, dicirvos que sigades traballando, tanto as arquiveiras, os arquiveiros, as bibliotecarias, os bibliotecarios, e nos guardiás, nos cancerbeiros do patrimonio literario, sempre teredes alguén con quen traballar, porque pensamos que estamos traballando o resto divino. Para rematar, como fundación poética, Soaves e peixes, bancas augas. Desafeitos da terra, viaxamos sen o mar. Os ceos, sen o ceo. O ceo que só volve cos embates, fainos antigos como as palabras. O soño didiante, seguro do espazo e da luz, sempre carasillas do sol. As terras felices da doada certeza imos, e en nós volven todos os que foron costas pobres non son. Non ignoramos que o camiño é camiño, e que o mar é o mar. Inda pros que van, inda pros que volven enteiros de lonxe. Non queremos engañarnos co soño. Mailome semella para outro destino. Xa mares e mapas están nos seus ollos, sempre estarás Grecia, tras as nebras e as augas, aunque volva só coa viaxe feita. Non foi pobre o empeño, nin a certeza en chegar, que así nos sostuvo cando as quillas ralbaban as cuadernas e saltaban o van. Chegamos aquí con esta forcia, e non ansiamos
perdela xa por maior embate ou escuro, longo. Sabemos que o misterio e a necesidade nos protexen. E como na profecía, feita que a nosa luz, cando un mesmo non vía, volveremos a proclamar a certeza de todas as naves, cabalos e carros que parten. Sai un canto de permanencia. Lonxe se vei do cimo do pulo, mais hai singraduras que non necesitan ni mar. Gracias, Aurora, e gracias a todas.